Moi boas tardes. Xa sei que levo moito tempo sen subir vídeos. Prometín no primeiro vídeo que tentaría subir cada unha semana, 2 semanas como moito. Ben, estamos a horas a 9 de outubro, por aí, non sei. Tenía que mirar un calendario, pero dame pereza. Dame pereza. Sei que levo xa tempo sen subir. Entón, este vídeo é un vídeo así un pouco curtiño para que este tempo sen subir xa non se faga máis longo todavía. Sei que está un tema como o de Cataluña aí de gran importancia e precisamente como é de gran importancia o que vou facer é preparar un bo vídeo analizando a situación. Ademais, eu que estudo Relacións Internacionais con Economía é un tema do que teño que falar. Acabo de dicir a palabra tema, entón tentarei non repetila para non rematar con 10 veces a mesma palabra como fixen no anterior vídeo. Ben, primeiro de todo quero xustificarme por este tempo sen subir. Non quero que a carne morra, entón subo vídeos agora e subirei máis traballados adiante. Fago este vídeo que está un pouco menos traballado, bueno, non traballado, pero que é un pouco máis espontáneo. Ademais estou non facendo incluso sen guionizar nin preparar nada, así, bueno, vos non veredes porque son un mestre da edición, pero estou me trabucando e cortando cada 2x3. Os motivos polo que non puiden subir vídeos, bueno, foron unha suma de catastrófica situación. A primeira foi que tiña un vídeo guionizado, gravado, e só me faltaba editalo. Pero durante ese procedimento decidín cortalo, decidín non subilo. Non vou explicar nin de que ia nin o porqué de non facelo, pero bueno, quero que entendáis que xa tiña preparado, entón estaría para subir e non o subín, de aí que tamén suba ese prazo. Logo, pois que estive metido en actividades académicas. A verdade é que a universidade, para os que ainda non estedes aí, é unha cousa maravillosa, che gusta facer cousas porque sempre tes cousas que facer, pero ás veces é demasiado e non che dá 24 nin 48 horas nun día, é dicir, non che chega o tempo para todo o que queres facer. E eu que estudo economía como administrar o tempo, nin tampouco. Eu que estive facendo, bueno, primeiro un curso na universidade de manexo de bases de datos, era obrigatorio, entón, pois, había que estar. É que algo tamén interesante, pero o curso é un peñazo. Logo sí que estive nunha actividade moi interesante que é unha simulación parlamentaria. Unha simulación parlamentaria do Parlamento catalán. Nunha presunta Cataluña independente que comeza a súa actividade legislativa. Estive durante 4 días completos ali, de mañá a noite, traballando e, bueno, foi unha gran experiencia porque, ademais, a min tocoume nun partido co que non comparto moita ideoloxía e a situación de poder terte que poñer nesa pele e defender eses argumentos é moi enriquecedora, a verdade. Xa falarei con máis calma cando faga o vídeo de Cataluña ou nun vídeo en que opine sobre as simulacións parlamentarias, porque, bueno, o mellor o fago, non sei. Ao final, sumarse semanas e tempo sen poder subir e xa é bastante. Agora sí que me meto no tema en cuestión que é do que veño a falar. O que digo, hai temas máis importantes a estora, o tema catalán. Subirei un vídeo analizando profundamente a situación, pero como tal, quero preparalo ben antes de facer unha chafallada rápido e mal, como fixeron todos os políticos con este tema catalán, precisamente. A situación que veño a contar, demos ya a esta camiseta. Deuse outro día que subín a miña terra. Estive por Galicia, despois de un mes, non sei pico aquí xa en Madrid, decidín ir arriba nunha fin de semana por un compromiso que tiña dende lonxe. Preparei a miña maleta, fun a clases, porque, bueno, tiven que sair antes delas, pero, bueno, puiden aproveitar 2 horas e media antes de clase, bueno, era de menos. E nada, subín hacia, eu como vos ensinei no mapa do primeiro día, estou no sur de Madrid, bueno, a estación de Chamartín, que de onde saen os tres para arriba, está no norte. Entón, bueno, tiven que facer como 3 transbordos entre metro e cercanías para chegar ali. Por aí, 3, sí. A situación mellor foi no último transbordo, porque
Íamos cara a Chamartín, non? Bueno, eu estresado, como a que non chego, que echen na mar, non chego. Isto porque estaba actualizando todo o rato a aplicación de cercanías para ver canto tempo me levaba a chegar ao destino. Quedaban 2 paradas para Chamartín, acércaseme un señor, ve a camiseta, que a poño así para que vexades ben, e dime, Castelao. E eu, que levaba a camiseta, consciente que levaba a camiseta de Castelao, quedei un pouco LOL. Foi, verdade, moi sorprendente, porque, a ver, sei que levo esta camiseta de Castelao con moito orgullo, encántame levar, é unha caricatura, está a medio camiño entre Castelao e Einstein, pero é Castelao, recoñecible. Levo a moi consciente de por que a levo, pues, bueno, porque me gusta a figura de Castelao por reivindicar un pouco os nosos intelectuais estemos onde estemos, eu fago en Madrid. Así, cando alguén me pregunta quen é esa da camiseta, pois podelle contar brevemente a biografía de Castelao e os seus grandes méritos. Pero a situación foi tan boa porque non agardaba que alguén a recoñecese, senón eso, que me preguntasen quen é ese e poderlle explicar. Pero non, este señor recoñeceuno, el, así, a priori, sen máis. E, bueno, eu sorprendíme moito, puxeme moi contento. Empezamos a falar e contoume que el era originario de Vigo, ou dos arredores de Vigo, e que estaba exercendo como xornalista. O curioso do caso é que este home, polo que me dixo, marchou bastante cedo de Galicia, que prácticamente nin tan sequera realizou os estudos universitarios ali, creo que non os realizara ali. E aínda así, coñecía a cultura galega, en tanto en cuanto coñecía a imaxe de Castelao, e ademais, polo que pude falar con ele, estaba bastante posto na situación, aparte de, bueno, toda a conversa foi en galego, obviamente, e víase que estaba contento de poder falar en galego unha persoa, porque, polo que me dicía, claro, o que me pasa a min, que é o que notei tamén ao chegar logo a casa, que o pouco de conexión real que pode estar co galego é telefónica, neste caso a través dun vídeo, que, bueno, vos pensades que vos estou falando a vos, pero estou falando a unha cámara. Pero esa relación viva galego-galego, pois como que abotaba el de menos e que se sentiu moi orgulloso desa situación. Pero para min esta situación sí que foi moi guai, porque puido afianzarme ese galeguismo fora de Galicia. Ese defendo o galeguismo fora de Galicia e ainda así hai xente que o coñece, e ainda así hai xente que o pode coñecer. Foi unha situación que a mí me gusta, polo que vos digo, o galego non é que só vaya en Galicia, senón que, como vedes, vale fora, porque a cultura galega está viva, está onde este un galego, Galiza é onde haxa un galego, cando vayades por aí, andade sempre atentos, porque, como dixo o compañeiro, hai un galego en cada porto. Vémonos!